Estamos acostumados a circular polas autovías a 120 km por hora, pero na A55 en Mos acaban de ampliar o teito limitado a 60. E ollo, porque haberá radares para vixiar que respectemos o límite, Xoel. Sí, o obxectivo Antía é tentar reducir a siniestralidade provocada polos excesos de velocidade e mellorar tamén a seguridade viaria. Por iso, a DXT vende a anunciar a activación dese límite a 60 km por hora neste tramo entre os kilómetros 9 e 11 en sentido descendente en dirección a O Porriño. A sinalización, de feito, xa está instalada, como poden ver, polo que eses límites xa están operativos e a eles hai que sumar tamén a vontade por parte da Dirección Xeral de Tráfico de novos radares móviles que se sumarían os alrededor de 10 cinemómetros fixos e móviles que xa están instalados nesta A55 e que fan desta zona unha das máis vixiadas de toda a rede nacional de estradas. Circular a 120 nas autovías, pero no caso da A55 entre Vigo e O Porriño non é así. Raro é que se poida circular a máis de 80 e mesmo a Dirección Xeral de Tráfico acaba de ampliar as limitacións a 60. Iso sucede na baixada de Puxeiros en Mos, onde está o radar que máis multa de España. Vai ser unha queixa bastante notoria porque é unha reducción moi grande e aparte se van a por controles de velocidade con novos radares e todo iso, pois vai a notarse moito, sí. Este é un dos puntos negros da rede viaria española. Soporta moito tráfico de coches e camións cara aos polígonos lindeiros. Cando chove multiplícanse as colisións por alcance e iso é o que se pretende evitar limitando a velocidade a 60 outros 2 km máis. Pareceme que é moito para recaudar, porque é unha costa abaixo que hai accidentes, tampouco hai moito. Donde hai máis en as curvas siguientes, entonces é máis ben para recaudar, pero bueno. Yo lo veo una medida de seguridad, porque es una carretera concurrida de accidentes y yo creo que a 60 estaría muy bien que lo dejaran. Tráfico advirte dende o verán de que haberá radares móviles a máis dos 5 fixos que xa están activos. Hai outro máis que controla que os coches teñan a ITV pasada e o seguro en orde.